O aligustre, dos que hai moitos por Malecón, é moi forte. Desprende un forte olor dulzón. Sin embargo, este olor tan forte non se corresponde ca cantidade de polen que solta. Ademais, o polen é bastante pesado e non se mantén moito no aire, senón que vai ao chan. Ademais, esta planta, o polen, son os insectos os que o van a distribuir, non é unha planta nemófila que sea distribuído por o vento, polo tanto non é unha planta moi alergóxena. Sin embargo, produce alergias cruzadas porque é da mesma familia que as oliveiras e os freixos, e estas sí que son moi alergóxenas.